Dou a palabra ao noso reitor Manuel Joaquín Reigosa. Bueno, moitas grazas, Águeda. Simplemente quería aproveitar esta intervención para amosar o meu agradecemento e a miña ledicia, ¿no? Agradecemento tanto á Deputación de Pontevedra, moi especialmente a Carmela Silva, polo seu apoio a estas iniciativas e tamén polas ideas das que nos fornece, que eu creo que estamos entre todos a construir un futuro mellor, e, dende logo, tamén a propia cátedra e a nosa unidade de igualdade. Creo que se están a facer cousas moi interesantes, unha delas, pois, estes premios Girl Geek COVID, que creo que son un punto de inflexión, ¿no? de como traballamos en un campo que ata agora estaba bastante baleiro, ¿no? E creo que o primeiro que temos que facer é buscar a información, é buscar o coñecemento, é ser quen de atallar pues, unha serie de cuestións de machismos e demais que temos metidos no día a día, ¿no? Logo de Ledicia, porque creo que o traballo que fixeron pues, todas as premiadas é un traballo moi importante, moi interesante, e, polo tanto, eu creo que este hoxe é un moi bo día. Bueno, pues, nada máis, remítome ao que decía. Moitas grazas, Carmela, moitas grazas, Águeda, moitas grazas a todas as persoas premiadas. A ver se, entre todos, somos quen de seguir avanzando o máis rápido posible, pero, sobre todo, sin dar volta atrás no camiño da igualdade. Moitas gracias. Gracias, rector. Dou a palabra a presidenta da Diputación de Pontevedra, dona Carmela Silva. Bueno, bo día a todas e a todos. O sé que é o Día Internacional da Muller e da Nena na Ciencia. É o día caído, non, para entregar estes premios Girl Geek COVID, que forman parte das moitas iniciativas que se están a poñer en práctica a través da Cátedra de Feminismo 4.0. Igual que decía o reitor, ao que o saludo agarimosamente, eu creo que crear esta Cátedra de Feminismos 4.0 non foi unha boa idea. Foi unha extraordinaria idea. Foi a mellor idea. E por iso eu quero tamén, non, agradecerlle moi particularmente a Águeda, non, que dende a universidade está liderando esta iniciativa de a Cátedra de Feminismo 4.0 e tamén a Área de Igualdade da Deputación de Pontevedra, o reitor e eu, pois temos o privilexio de ser as caras, el da universidade como reitor e eu da Deputación como presidenta, pero todo isto que anunciamos de forma habitual tantas e tantas iniciativas é posible porque hai xente como Águeda, porque hai xente como Lucía Muradas, como a delegada de Área de Igualdade, Victoria Alonso, que son as que poñen en marcha todas as iniciativas. Que dá moito traballo cada unha delas. Así que, primeiro, o meu recoñecemento a quen está facendo posible, non, esta maravillosa idea de Cátedra de Feminismos 4.0, que, ademais, imos anunciar pronto novas iniciativas moi interesantes e que teñen moito que ver con esas mulleres do pasado, as que somos herdeiras e que na nosa provincia e en Galicia eran potentísimas, non? O se estes premios Girl Geek COVID, que neste día, de, como decía, de a muller na ciencia, e claro, a mí me parece que é obrigado pois dar algúns datos, non, terribles. As mulleres científicas ocupan solamente o 7,6% dos libros de texto en primaria e na ESO. Solamente en torno a un 25% das mulleres estudian carreiras STEM, un 24,5% en enxeñería, somos o 12% en informática, 8% en telecomunicacións, un 11% en física, e claro, estes datos pois nos preocupan. A xente que ten compromiso con un mundo que queira avanzar,
e que está deixando na cuneta o 50% do talento que representamos as mulleres e que ten que ver isto con moitas cousas. Ten que ver que dende que nacemos as mulleres nos dicen xa o que nos temos que adicar. Cando nos regalan os primeiros xoguetes, xa nos sitúan no mundo. Logo tamén cando se oculta a referentes científicas, ¿verdad? Si solamente hai un 7,6% de mulleres nos libros de texto en primaria ou na ESO, que é junto a educación infantil, donde sementamos a nosa posición no mundo, pois claro, se non hai referentes, si o 92% do que aparece son homes, pois as nenas entenden que é unha cousa de homes, que das mulleres é outra cousa, non? E logo tamén, claro, si invisibilizamos as mulleres, non? Que teñen tanto aportado a ciencia, pois aí tamén temos problemas moi, moi serios, non? Canta xente coñece, non? Nomes de mulleres que teñen aportado tanto e tanto e tanto a ciencia e a cuestións que hoxe son fundamentais. Por exemplo, a participación activísima de mulleres con nomes e apelidos no desenvolvemento da vacuna COVID, que hoxe é a prioridade máis importante que ten a humanidade. Pois claro, se ocultamos eses nomes, dificilmente as mulleres poden ter referentes, non? Así que estes premios que hoxe presentamos, que ademais son moi exixentes, reitor, moi exixentes, porque o que se exixe para poder obtelo, pois é a excelencia, e os entregamos, non? Premios á excelencia de mulleres que participan, que estudian carreiras de enxeñería e de ciencia. E eu creo que hoxe é o mellor momento, é o mellor día para facelo. Así que, de novo, moitas grazas. Seguimos con esta cátedra de feminismos 4.0, da que nos temos que sentir tan, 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 tan orgullosas e orgullosos. Querida Águeda e querido reitor, é unha grande idea. Eu espero que a copien en outras institucións e en outras universidades, porque está sendo potentísimo todas as ideas que están surdindo desta cátedra. Así que nada, celebramos este día co compromiso de que estas cifras non é que as teñamos que cambiar, é que temos o compromiso de cambiálas. E o mundo se move, se transforma cando hai acción e non só intención. E nós temos intención, pero sobre todo temos acción. Así que adiante coa entrega dos premios e de verdade, miles de gracias polo traballo. Bueno, moitísimas grazas, presidenta. Vamos a proceder á entrega dos premios a CESIC as alumnas de Ciencias e Enxeñería que foron galardonadas. Recibiu a CESIC na rama de ciencias dos premios Gelget COVID. Laura, cando queras. Hola, ¿se me escucha? Buenos días. Primero de todo, dar las gracias. Estoy muy emocionada de estar aquí y para mí es un paso muy importante, porque hasta un año antes de entrar a la universidad yo pensé y tenía decidido que iba a estudiar una carrera de la rama artística. Y aunque al principio pensé que a lo mejor era un poco precipitado, estoy muy contenta de haber escogido la rama científica, porque no solo he encontrado una disciplina en la que me siento cómoda, sino una disciplina que realmente me gusta y me llena, que era lo que tenía miedo al principio. Y bueno, también tuve la suerte de descubrir de que era necesario experimentar y que era necesario probar antes de ponerme esas limitaciones o esas barreras que hacían pensar que era una rama inalcanzable. Y con todo esto tengo una familia increíble que siempre ha estado apoyando todas las decisiones que he tomado con respecto a los estudios y quería dar las gracias
a mis padres por depositar tanta confianza en mí y por hacer que el condicionante económico no sea un impedimento para hacer mis estudios. Y también quería dar las gracias a mi hermana porque ha sido un referente para mí y porque me abrió la perspectiva de que el género no es el que condiciona tu aspiración, sino que son la perseverancia y el esfuerzo. Ella además es un claro ejemplo. Entonces, hoy estoy aquí gracias a ellos. Muchas gracias. Bueno, muchísimas gracias, Laura. Damos paso entonces a la alumna Ana Ramírez, estudiante de grado de Biología, primer premio da rama da ciencia dos premios Gelget COVID. Ana, cando queras. Bos días. Eu, en primeiro lugar, gustaríame agradecer á Deputación de Pontevedra, á Cátedra de Feminismo 4.0 e á Universidade de Vigo a concesión deste premio e tamén felicitar non só as demais gañadoras, senón a todas as alumnas que se presentaron, demostrando a súa gran motivación persoal á hora de realizar unha carreira no campo STEM e o gran esforzo invertido na súa formación académica. Creo que hoxe, como xa mencionaron, día 11 de febreiro, Día Internacional da Muller e da Nena da Ciencia, é un momento ideal para reivindicar o papel que nos xogamos e que nos debemos xogar nesta área da sociedade e a importancia de facer visibles todas as contribucións e todos os logros de mulleres nos eidos da ciencia, da tecnoloxía e da enseñaría. Ademais, tamén quero resaltar e agradecer a relevancia de todas aquelas accións que, igual que estes premios, pretenden recoñecer e valorar públicamente os nosos esforzos ao entrar nun mundo no que a maiores das dificultades convencionais debemos afrontar todas aquelas que derivan do feito de ser mulleres. Unha vez máis, moitas grazas á Deputación e á Universidade e á Cátedra polo premio e parabéns a todas aquelas mulleres que, como as miñas compañeiras aquí presentes, demostraron e continúan demostrando día a día que ser muller e ter éxito na ciencia é máis que posible. Moitísimas grazas, Ana. Agora, entón, vamos a entregar o premio a CESID na rama de Ingeniería Gelget COVID a María Elena Márquez, alumna de Ingeniería de Telecomunicacións da nosa universidade. María Elena, cando queiras. Hola a todos y muy buenos días. Bueno, al igual que han hecho mis anteriores compañeras, a mí también me gustaría agradecer a la Deputación y a la Universidad por haberme concedido este premio y estar hoy aquí con todos vosotros, porque, como ya decían ellas, es muy importante darnos visibilidad a todas las mujeres que intentamos formar parte de este mundo de la ciencia y de la ingeniería. Yo también siempre tuve el apoyo de mi familia y de mis profesores para poder dedicarme a telecomunicaciones, en mi caso, y siempre me hizo mucha ilusión, pero hasta llegar a la universidad no somos conscientes de la gran diferencia y cuánto trabajo aún hace falta en estos campos para poder seguir motivando a todas las niñas que quieren dedicarse a esto y que quizá no tienen tantos referentes, como comentaba la presidenta de la Deputación, en este campo. Y pues nada, muchas gracias por darnos el reconocimiento a todo nuestro trabajo y esfuerzo, y muy feliz porque estoy a punto ya de acabar la carrera, y pues tener esta clase de actos en este punto pues significa mucho para mí, y al igual que sé para todas mis compañeras. Así que muchas gracias y seguir trabajando para seguir creciendo en este campo. Bueno, muchísimas gracias, María Elena. Entonces, dou a palabra a primeiro premio na rama de Ingeniería Gelget COVID, a Iria Ollero.
Hola a todos y todas. Eu, antes de nada, quería agradecer a Diputación de Pontevedra e a Universidade de Vigo o traballo que están a desenvolver no ámbito de incrementar a presencia de mulleres no mundo STEM. Tamén gustaríame comentar que nos meus estudos de enxeñería biomédica, pois aproximadamente un 50% somos mulleres. Pero ainda, a pesar de todo isto, ainda queda moito camiño por percorrer para tentar que estes avances de perspectiva de xénero que xa comezan a surdir no ámbito académico, pois que se afiancen e comecen a aparecer tamén no ámbito laboral. Polo tanto, considero que con este premio que hoxe recibimos as miñas compañeiras máis eu, pois dás un paso para adiante para visibilizar o traballo que estamos a realizar as mulleres no mundo STEM. E con todo isto, quería agradecer e dar moitas grazas. Moitas grazas, Iria. Parabéns ás catro. Sodes moi noviñas, pero sodes un referente para todas as mulleres e todas as mozas e nenas que queran facer estudos neste ámbito das STEM. E para rematar o acto, felicitar as galardoadas. Dou primeiro a voz á presidenta da Diputación, Carmela Silva, e vai a clausurar o acto o reitor da Universidade de Vigo, Manuel Joaquín Reigosa. Grazas. Bueno, a verdade é que despois de falar elas, pois é difícil aportar algo, non? Porque é emocionante escoitar, non, a catro mozas tan potentes. Ten que saber a xente que a súa nota media das catro está entre 8 e 9, non digo máis, non? É dicir, mulleres con moita adicación, con moito coñecemento, con moito traballo e formadísimas, non? Así que parabéns a Laura, parabéns a Ana, parabéns a María Elena e parabéns a Iria por estes premios. Eu simplemente decirlles que a única posibilidade de poder ser unha Patricia Vaz que inventou o dispositivo cirúrxico láser que revolucionou o tratamento de cataratas, ou poder chegar a ser Marianne Croac que inventou a voz sobre IP, que, por exemplo, utilizamos agora todos os días para realizar videoconferencias por Zoom ou Skype, ou para ser Shirley Jackson, inventora do cable de fibra óptica, ou para ser Bessie Nesmith, inventora do TIPES, ou Margaret Qualley, a ideóloga das bolsas de papel con fondo plano, ou Yvonne Brill, a inventora do sistema de propulsión de hidracina, e tantas mulleres, pois ten que haber nenas, mozas, estudiando carreiras STEM, e teñen que ter referencias. Con estes currículos tan potentes destas catro estudantes da Universidade de Vigo, de aí serán seguro mulleres que van a aportar moito, que van a tener a capacidade de crear, de dar respostas ás novas demandas. E eu espero que elas si estén nos libros de texto, si sexan visibles, porque eu remato cunha pregunta. Canta xente na nosa cidade, na nosa comunidade, en España, en Europa e no mundo, coñece o nome destas mulleres que acabo de nomear? Canta xente? Onde están? Pois, gracias a elas, usamos cada día tantos instrumentos, TICs, de medicina, de bioloxía, de todo tipo de cuestións que teñen mellorado tanta vida, teñen nome de muller, pero acabo dicindo, por favor, non mor Matildas. Así que, gracias, mozas, desexo que a vida sexa un pouco máis fácil para vos no este mundo STEM, que o 90% dos empregos que se van a crear a corto e medio prazo van a demandar de formación de as carreiras STEM. Así que eu desexo que seades das impulsoras do cambio, xa o sodes, non? Con as vosas intervencións,
con estos premios, con vuestro compromiso y con ese discurso feminista que está detrás de vuestras palabras que tanto precisamos. E, reitor, siempre lo digo, pero que creo que hay que decirlo. Yo creo que en la Universidad de Vigo tenemos muchísima suerte de tener un reitor feminista, de verdad. Yo, sabes que os reconozco siempre porque creo que también así hacemos impulso para que otros hombres se sumen a donde ti estás, ya, no feminismo militante de los hombres, que también es tan importante. Así que muchas gracias a ti también, como siempre. Muchas gracias, Carmela. Gracias por todo, ¿no? También por las tuas hermosas verbas y merecidas. O gallau gaño al final do mandato, pues que a Universidade de Vigo sexa máis igualitaria que a Universidade que eu recollí. Eu espero que sí, pero non será polo meu esforzo, será polo esforzo de tanta xente, ¿no? Tío, decías moi ben antes, ¿no? Pues a lo mellor a min toca me ser a cara visible da igualdade na Universidade de Vigo, pero, desde logo, o traballo están a facer pues, persoas como Águeda, ¿no? Por decir unha persoa, ¿no? Que hai moitísimas persoas na Universidade de Vigo que están a facer este traballo. E, ainda que non o dixeches, o insinuaches, ¿no? Que moitas desas persoas que están a facer o traballo duro son mulleres, ¿no? E que sí que concordo totalmente contigo con que é preciso que a outra mitade, a que ata de agora tivo todas as avantaxes e así a ter, ese vai a ser a mí, o meu mensaxe para Laura, para Ana, para María Elena e para Iria, e que, ainda que volo pinten de outro cor, a igualdade real todavía está moi longe de chegar, ¿no? E no mundo STEM, ademais, precisamos de moita xente co vosso esforzo, coa vosa capacidade e tamén co vosso discurso, ¿no? Se eu viña, para min era un día de ledicia hoxe pola presentación dos premios, unha vez que vos escoitei as catro, pues quedo máis alegre todavía, ¿no? Porque creo que temos canteira e que probablemente será posible, con moito esforzo por parte vosa, que sexades un referente, que sexades un exemplo e que atrayades a este mundo da STEM pues, a moitas máis mulleres, ¿no? Porque, como moi ben decía Carmela, eu creo que fai falla que todas estas titulacións teñan un 50 ou un 51% de mulleres. Mentras non academos iso, pues seguiremos longe da igualdade. E máxime pensando en que gran parte do emprego, do desenvolvemento social no futuro vai a ter que ver co desenvolvemento tecnolóxico, científico, etc. ¿No? Por lo tanto, creo que importantísimo, amoso a miña satisfacción porque dentro da Universidade de Vigo a esa xente como bolas catro, agradezo todo o vosso esforzo e, unha vez máis, pues, quero rematar simplemente dicindo a ledicia que para mí que exista esta cátedra de Feminismos 4.0, que estea tamén dirixida, tanto por parte da Diputación como por parte da Universidade de Vigo, e agradecervos moitísimo o vosso esforzo. Se queremos un mundo máis xusto, precisamos un mundo igualitario, non hai ninguna dúbida niso. Para chegar a ese mundo igualitario precisamos o esforzo e o sacrificio, que xa que sei que é duro, de moita xente. Así que, bueno, pues moitas grazas, eu quedo hoxe moi satisfeito e ánimo a seguir. Grazas, Presidenta, grazas, Águeda, grazas, Laura, Ana, María Elena, Iria, seguimos.